A viticultura heroica da Ribeira Sacra enfróntase agora a un novo reto con apoio de Bruxelas. A Unión Europea vén de aprobar a modificación do prego de condicións da denominación de orixe protexida Ribeira Sacra, reducindo o rendemento máximo permitido de uva tinta por hectárea de 9.500 a 7.500 kilos. Esta decisión xorde nun contexto marcado por unha crise prolongada na comercialización do viño. O consumo internacional segue en descenso e rexións vitícolas de longa tradición como a Ribeira Sacra acumulan existencias preocupantes nas súas adegas. Esta saturación levou a que nos últimos anos moitos países da Unión Europea activasen medidas extraordinarias para controlar os excedentes, como o arranque de viñedos, a colleita en verde ou a destilación para usos industriais. Esta campaña comezarase a aplicar esta nova medida e busca un efecto moderador onde se producirá maior calidade no viño. O futuro é precisamente esa calidade. Segundo o documento oficial, espérase que a medida favoreza a produción dunha uva máis selecta, potenciando o perfil diferencial dos viños tintos da Ribeira Sacra, recoñecidos pola súa acidez equilibrada, intensos aromas frutais e personalidade marcada polo territorio. A denominación de orixe protexida Ribeira Sacra é a única das cinco denominacións galegas onde predominan os viños tintos, polo que esta modificación afecta de xeito directo o seu corazón produtivo. A medida non altera o rendemento das variedades brancas, que se mantén en 12.000 kilos por hectárea.